Sí, de feito, hai unhas semanas o ouro acadou un máximo histórico, ollo, chegando a superar os 4.500 dólares por onza, uns 3.850 euros, algo nunca visto antes e despois de subir máis do 70% ao longo de todo 2025. Se no inicio de 2024 unha onza de ouro estaba arredor dos 2.200 euros, ao final do ano pasado, de 2025, xa estaba por riba dos 3.700, entre os 3.700 e os 3.900, case dobrando o seu valor en apenas 2 anos. Pero por que subiu tanto o ouro? Pois por varios factores. Moita xente considera o ouro pois como un porto seguro cando hai incerteza económica ou cando hai tensións xeopolíticas e, ademais, os bancos centrais e os grandes fondos compraron ouro con ganas, durante este período, o que puxo máis presión á alza no prezo. Pero non todo foi subida continua. Ao longo de 2025 tamén houbo días en que o prezo deixou de subir e tivo descensos puntuais, momentáneos, como foi aí unha caída de case un 6% nunha xornada do mes de outubro. Lembrándonos que, aínda sendo estable a longo prazo, tamén pode ser volátil a curto prazo. E que se espera para este ano que vende a arrancar, para este 2026? Pois as previsións dos analistas son optimistas, pero con matices. Seguen a falar de prezos fortes, con estimacións que apuntan a que o ouro poida chegarse aos 4.200 euros por onza ao final deste ano, se manteñen certos factores como poden ser a demanda dos bancos centrais ou tamén as expectativas económicas. Pero a realidade é que cada vez máis particulares optan por comprar ouro. Semella que sempre é unha boa inversión, non, Belén? Pois sí, mercar ouro sempre foi moi boa inversión e máis aínda na actualidade, porque o 26 de decembro pasou pois un fito histórico. Que tal? Bos días, Marcos, que é xoieiro. Que pasou esta semana pasada? Pois sí, unha vez máis acadamos o máximo histórico do prezo do ouro, aí ao redor do 24-26 de decembro. E canto foi? Pois foi moi pretiño dos 124, ou se non recordo ben, 124 euros un gramo de ouro de 24 quilates. Que, por exemplo, este que tes aquí na man, canto sería en gramos e canto custaría? Vale, isto é un pequeno lingote de 5 gramos que temos aquí á venda, e estos son, pois o último vendeuse en 680 euros. E que tipo de persoa pois é a que ven o mellor mercar este tipo de lingotes? Normalmente, pois é alguén con unha certa estabilidade económica, con un traballo, con unha empresa, alguén que ten máis ou menos sempre unhos ingresos mensuais, en lugar de deixar pois os cartos no banco, o que aproveita é, sabendo que isto é unha inversión segura, invertir en ouro. E os Reis Magos, que xa veñen hoxe a noite, que nervios, Marcos, sempre foron moito de regalar ouro. Sigue pasando isto actualmente? Sí, a verdade é que podemos decir que en cuanto a ouro, pois igual algo menos, pero sí, esperamos que esta tarde pase por aquí os Reis a levarse algún regaliño de ouro. E por aquí vemos tamén máis ouro, estes pendentes, por exemplo, cantos cartos serían? Sí, pois si, por exemplo, unha persoa que ven aquí a vender ouro, esta que son como 4 pares máis ou menos de pendentes, andan sobre uns 13 gramos, por aí son uns 1.000 euros. Uns 1.000 euriños, máis ou menos. 1.000 euriños, sí, é moi fácil hoxe en día. E ti crees que vai seguir subindo o precio do ouro, Marcos? Pois sí, a verdade é que sí, non está parando de subir, inda que teña algún pequeño valle, pois e tal, a mesma estabilidade que hai mundial, pois espérase que sí, que siga subindo o ouro. Moi ben, pois moitísimas gracias, Marcos. E xovedes, compañeiros, dende aquí o que lle pedimos aos Reis Magos é moita saúde, eso de primeiro, que nunca nos falte, e despois, por que non, pois que traen ouro, non, Marcos? Efectivamente, moito ouro. Eso.